por acompañarnos nesta mañán. Bos días a todos e todas. Ben, o feito de que SAIC elisa Galicia para levantar a súa fábrica de coches eléctricos de MG é unha excelente nova para a nosa comunidade e para todos os galegos e galegas. É a mostra da capacidade de Galicia para aproveitar oportunidades e para atraer investimentos internacionais á nosa terra. 2.300 empregos, 120.000 vehículos ao ano, 200 millóns de euros de investimento e con localizacións en Ferrol e As Pontes. Exemplo de que en Galicia se traballa co foco posto en seguir medrando e impulsando a economía galega. Como dixo onte mesmo o presidente Rueda na sesión de control, Galicia ten moitas razóns, argumentos e méritos para atraer investimentos. Somos unha terra acolledora, unha terra da que estar orgullosos. E o primeiro produtor chino de automóviles decide instalarse en Europa, elixiu Galicia. Por algo será e debería de ser unha nova de orgullo para todos os partidos políticos. Pero, para a sorpresa de ninguén, pois non queda moi claro que sexa motivo de orgullo para o BNG e para o PSDG. O BNG, xa sabemos, os do negacionismo industrial, non son capaces de aplaudir o desembarco deste xigante chinés no noso territorio, porque están máis preocupados en atacar o goberno autonómico que en mirar polo ben de Galicia e a súa cidadanía. Dende o Partido Popular de Galicia aplaudimos todo o bo que veña para Galicia, sexa grazas a quen sexa, porque nós, a diferencia do PSDG e do BNG, queremos o mellor para a nosa terra. O BNG, sobre SAIC, dixo que tiña que ler a letra pequena. Eu agardo que non sexa, como sempre, para buscar unha excusa para opoñerse ao proxecto e montarse a unha plataforma ou buscar algo que protexer, non sei, un grilo galaico, un charco con historia que poda aparecer pois no porto de Ferrol. O seu brazo sindical, a CIGA, pois pide un novo modelo industrial para Galicia. Ben, isto, mentras lidera e ampara, pois plataformas, pancartas, manifestacións e protestas contra calquer parque eólico que se instale na nosa comunidade. Difícil construir unha industria do futuro sen enerxía verde. Por tanto, eu lle pido que reflexionen de cal é o seu papel nese modelo industrial que queren para Galicia e que todos queremos para Galicia. E o señor Besteiro, pois ao servizo do seu líder en Madrid, amosou unha vez máis pois cal é a súa prioridade: loar ao señor Pedro Sánchez, deixando caer que esta nova era grazas ao goberno central. Ben, estamos tan acostumados a facer algo extraordinario o que debería de ser normal. Nos, claro, non nos decatamos de que a colaboración entre administracións pois debería de ser algo normal, non? Iso é o que debería de entender o señor Besteiro. Pero como en Galicia pois eso non é habitual, a cogobernanza co Goberno de España pois non existe, pois a verdade é que agora pois algo que debería de ser ordinario se converte en extraordinario, pois o utiliza o PSDG para poñerlle medallas a Pedro Sánchez. Insisto, cando é algo que debería de entrar dentro do ordinario e non do extraordinario. Vímolo tamén ca reforma da financiación autonómica. O goberno de Sánchez quere poñela en marcha e claramente non beneficia a Galicia. Pero, como ven, directamente da Moncloa, pois o señor Gómez Besteiro pois aplaude e di que sí, aínda que, insisto, non beneficie a Galicia. Pero, por sorte, contamos cun goberno autonómico que mira polos intereses dos galegos e das galegas e que traballa día a día por mellorar a súa calidade de vida. Por iso, a Xunta se nega a participar nas reunións bilaterais que está propoñendo o Goberno de España. Son un erro, porque piden que se axuste unha proposta que xa está pechada de antemán e, como dixo o pasado martes o presidente Rueda en Barcelona, o que é de todos discútese entre todos. Falou alto e claro, con esta reforma, Galicia, que ten o 6% da poboación de España, obtería tan só o 2,8% dos recursos. Nós non queremos ser máis que ninguén, pero tampouco queremos ser menos. E por iso, o Goberno Central
Se ten que sentar coas comunidades autónomas e consensuar un modelo equitativo no que calquera cidadán teña o mesmo nivel de prestacións de servizos públicos, independentemente do lugar no que resida, e tamén dos intereses políticos que esconde Sánchez tras esta reforma de financiamento que ten pactada previamente co independentismo catalán, do que depende o seu sillón na Moncloa. Pois, como ven, hai un patrón claro. Sánchez di algo e o señor Besteiro di sí. Tamén a señora Pontón e o BNG, que aínda que en Galicia estemos acostumados a que digan non a todo, canto peor mellor, en Madrid todo consente e todo lle parece ben. Non a Galicia, sí a Pedro Sánchez. Diferentes varas de medir. Aquí é diferente. O presidente Alfonso Rueda e o Goberno galego queren reforzar e impulsar a potencialidade industrial de Galicia. O BNG di non, o PSDG vai detrás sen ter moi claro o que dicir. O presidente Alfonso Rueda defende un modelo de financiación xusto para Galicia. A oposición, pois, non pensa nin por un momento en defender o que nos corresponde. Non vai a ser que vayan decir o mesmo que di o presidente Rueda. Hai que decir o contrario, aínda que eso perxudique a Galicia. O presidente Rueda traballa en atallar os problemas dos galegos. O BNG opta por coller a pancarta, o que fai sempre, facer ruido e dicir non absolutamente a todo. Mentres que o PSDG vai a rebufo e en vías de descomposición. Todos son nons, peros, desconfianza e, por riba de todo, intereses políticos e non intereses en facer prosperar a Galicia. Pero os galegos e galegas saben cal é o partido que máis se parece a eles, que é o Partido Popular de Galicia, e por iso lle dan a súa confianza cada vez que lle preguntamos nas urnas. E por iso a señora Ana Pontón leva 25 anos na oposición e o señor Besteiros, pois, cada vez con menos apoio. Os galegos e as galegas saben que o PSDG e o BNG non son de fiar. Como van ser de fiar despois do que estamos vendo que acontece na política nacional? Un presidente asolado pola corrupción, que intenta desviar o foco mediático, a verdade é que non con moito éxito, con diferentes anuncios. Agora di que traballa nos orzamentos do 2027, que serían os orzamentos do último ano desta legislatura, cando non foi capaz de aprobar ningún só orzamento nos anos anteriores, nin no 26, nin no 25, nin no 24. Quen pode darlle credibilidade a este goberno? Se pediron hai 8 anos o poder para liderar un goberno limpo e agora vemos como o que fixeron foi crear unha trama de corrupción e unha organización criminal. A única certeza é que o goberno de Pedro Sánchez pasará á historia como o goberno máis corrupto de España. E, lamentablemente, dese goberno tamén forman parte os seus socios de coalición e de goberno en moitas cidades e diputacións en diputacións de Galicia, como pode ser a Diputación de Coruña ou a Diputación de Lugo, que son os nacionalistas independentistas do BNG. O BNG xa se retrata a sí mesmo. Cada vez as súas liñas vermellas son menos vermellas e cada vez son máis mansos en Madrid. Agora poñen como liña vermella para deixar caer o goberno de Sánchez pois que haxa unha condena por financiación ilegal do Partido Socialista. Bueno, sen embargo, parécelle normal todo o demais que está pasando en España? Parécelle normal todo o que rodea o goberno de Pedro Sánchez e o partido do goberno? Caso Begoña Gómez, caso David Sánchez, caso Ábalos, caso Plus Ultra e imputación a Zapatero, caso Leire Díaz e trama da SEPI, financiación irregular e Caixa B do Partido Socialista, fiscal xeral do Estado, xa non só a súa condena, sino que agora parece que aparece tamén noutra trama como unha das institucións que estaba ao servizo do Partido Socialista. Caso Coldo, trama de hidrocarburos. Caso Tito Berni, que xa con todos estes que estamos vendo, pois xa tiñamos casi que olvidado. Pois todo isto que acabo de decir son os casos de corrupción e investigacións xudiciais que afectan aos socialistas e ao goberno de Sánchez, sustentado tamén polo BNG, e polo que se ve, o BNG parecelle ben. Está agardando unha condena
de financiación ilegal do Partido Socialista. Porque todo isto é normal. É normal que haxa ministros no cárcere, secretarios de organización do Partido Socialista en liberdade condicional, que entren a registrar 12 horas a sede do partido do goberno. Ao Bloque Nacionalista Galego isto parecelle normal. Pois ben, son as cloacas do socialismo. Son as cloacas do socialismo nas que extorsionan, perseguen as xuíces e fiscais, un sicariato que se montou nos 5 días de reflexión do Guan. E para qué? Para amenazar e asesinar civilmente aqueles que estaban investigando a súa familia e o seu círculo máis próximo. A mafia debía actuar contra xuíces, fiscais e policía que se atrevera a investigar, así como tamén as xornalistas que o quixeran contar. Todo cos cartos do partido e de eleccións a disposición da trama. Ademais de institucións do Estado, como a directora da Garda Civil, o fiscal xeral do Estado, o DAO, a SEPI, o Ministerio de Facenda, o Ministerio do Interior, para que Policía e Garda Civil se puseran de perfil en determinadas investigacións. E cal era o obxectivo? Destruir o Estado de Dereito. E os seus socios, como BNG, prefiren o delito á alternancia política. Porque non deixan caer a Sánchez porque teñen medo a que gañe as eleccións o Partido Popular. Que pode haber máis antidemocrático que eso? Que non se abran as urnas porque non vai a ser que gane outro partido. Pois nada, prefiren o delito á alternancia política. E sen esquecernos de que aquí tamén atopamos o expresidente Zapatero, investigado por ser o cabecilla dunha trama e dunha organización criminal con unha trama internacional de blanqueo de capitais, de tráfico de influencias e de outras moitas cousas máis. Hai algo máis indecente que facerse rico coa pobreza? Falamos das bolsas de comida en Venezuela, se fala de que pudo ter cobrado ás familias de presos políticos en Venezuela cando el se presentaba como un mediador entre o goberno de Venezuela e outros países. Non podemos nin imos aceptar leccións destes partidos políticos, porque só hai unha explicación para quen non condena todo isto que acabo de relatar e moito máis que vostedes coñecen, porque é imposible resumir todo o que estamos vendo nestes momentos neste país. Porque seguro que, mentras eu estou falando, a UCO está entrando na sede de algunha empresa ou de algunha institución do Estado na que están os tentáculos do Partido Socialista para intentar tapar as súas tramas de corrupción. Quen non condena todo isto, eu xa empezo a pensar que quen non condena a trama é porque forma parte da trama. E fronte a isto, o Partido Popular de Galicia seguirá traballando con seriedade e rigor por Galicia e polo futuro de todos os galegos e galegas. Moitísimas gracias. Bueno, eu creo que a calidade democrática de algúns dirixentes do Partido Socialista falan por si mesmas. Noutro país, no país veciño, en Portugal, por poñer un exemplo, a simple sospeita de que o xefe de gabinete do presidente da República estaba inmerso nunha trama de corrupción fixo caer ao goberno de Portugal e o presidente do goberno convocou eleccións. A Lara Méndez, que, por certo, é unha das implicadas neses casos de acoso sexual que intentaron tapar dende o Partido Socialista e, por tanto, a súa credibilidade respecto ao que hai que facer con outras tramas moito máis graves que estamos coñecendo, pois a verdade é que resulta sorprendente que diga isto cando hai un auto dun xuíz que é bastante serio, bastante riguroso, que, por certo, ao principio hubo algúns periodistas que se sumaron a
ao discurso do goberno de lawfare e de persecución e de casualidades que non lles parecían casualidades e que agora pois xa están borrando tweets e xa están virando porque é verdade que a investigación xudicial é bastante seria, bastante rigurosa, hai bastantes indicios e bastantes probas. O que non parece normal é que o presidente do goberno non supera o que pasa ao seu arredor. Cando o seu secretario de organización primeiro está na cárcel, o que lle sucedeu entrou na cárcere e saliu en liberdade condicional, a súa muller está plurimputada, o seu irmán está sentado no banquillo, todas as persoas da súa confianza están baixo sospeita, ou se hai un auto, coñecimos onte no sumario, que o Ministerio do Interior dou orde a Guardia Civil e a policías de que miraran cara a outro lado para intentar tapar casos de corrupción que afectaban ao presidente do goberno. Hai moitísimas mensaxes de membros da trama que falan de cousas que dixo o Guan, o presidente, el número 1. Bueno, eu non sei se Pedro Sánchez, que parece tan listo para unhas cousas, é tan tonto para non ver todo o que lle rodea. Eu dubido desa ignorancia premeditada de Pedro Sánchez e todo o seu entorno. Por tanto, eu o que digo é que se hai valentes no Partido Socialista, parece que os hai, porque todavía queda xente decente dentro do Partido Socialista que parece que se reuniron onte para pedir un congreso extraordinario, esa xente decente creo que merece todo o meu respeto, porque as organizacións políticas tamén temos uns estatutos e estamos tamén sometidos a criterio dos nosos afiliados e das persoas que dan a cara por nós no día a día. Insisto, non só afiliados, sino concelleiros, alcaldes e demais persoas. E, por tanto, o Partido Socialista non pode ser menos que calquera organización política que se debe á súa militancia. E se hai casi 200 persoas que se reuniron onte para pedir un congreso extraordinario, todos os meus respetos, porque creo que todavía queda xente decente dentro do Partido Socialista. Quería preguntarlle, está vendo hoxe protestas en todas as cidades polo estado da sanidade, as listas de espera, a falta de médicos. Estas protestas sumanse a folga, protestas tamén de urgenciólogos, médicos da primaria. Non sei se temen que lle poida pasar factura electoral de algún modo o Partido Popular. Mire, o Partido Popular de Galicia traballa para ter a mellor sanidade non só de España, sino do mundo. E creo que a sanidade galega é un referente deso. Proba delo é que en cada presupuesto que aprobamos, porque o Goberno galego sí que aproba un presupuesto por ano, pois cada vez o orzamento da Xunta de Galicia en materia de sanidade cada ano é máis alto. É verdade que todo é mellorable, e nesa liña se sigue traballando para facer unha mellor sanidade. É verdade o que decía vostede, que non hai médicos. E se non hai médicos, pois hai dificultades en moitos sitios para poder atender todas as necesidades. Porque se temos un incremento de poboación, eso é evidente, os datos están aí, temos máis poboación e temos menos médicos. E a responsabilidade de ter máis médicos é do Goberno de España, que en reiteradas ocasións lle pedimos que adopte medidas para poder poñer máis médicos a disposición da sanidade pública. Non só a galega, sino en todas as comunidades de España hai dificultades para cubrir prazas de médicos. Listas de agarda, pois sí, tamén veñen derivadas da falta de médicos e tamén veñen derivadas de que hai unha folga contra a ministra de España que está facendo as cousas como a ela lle parece, sin escoitar aos médicos, sin recibir aos médicos e sin sentarse a dialogar cos médicos. E, por tanto, esas folgas repercuten tamén en que haxa maiores listas de agarda, porque os días, esas terceiras semanas do mes que os médicos están de folga, lóxicamente as persoas que non atenden siguen engordando esas listas de espera. Por tanto,
Nos agardamos responsabilidade do Goberno de España para asumir pois, esa competencia en incrementar o número de médicos, en deixar xa de facer a ministra esta médico enai o que lle dá a gana sin sentarse a dialogar cos profesionais médicos, e a Xunta de Galicia pois, sigue traballando en poñer os medios que están na súa man para ter unha sanidade pública excelente como é a que temos. Cada vez que imos a ela, eu creo que todas as persoas que acuden á sanidade pública poden acreditar a calidade da sanidade pública galega. Moitísimas familias galegas estes días viven especial estrés coa selectividade, coa PAU, coa ABAU, como se chama agora. Houve fallos nos exames, simultáneamente a Xunta negocia, prepara unha reforma deses exames, pero sabe sindicatos como nos digan que non lles guste esa proposta, ese xeito de facelo do Goberno galego. Que novedade que a CIGA non lle guste algo? Bueno, mire, eu que teño 2 fillos en idade universitaria e hai pouco que pasaron pois, polo proceso da PAU, podo constatar que ese ano, o ano da PAU, é o ano máis duro para os rapaces e para as rapazas, e a situación na que se enfrentan a ese exame, que para eles é o exame da súa vida, porque del depende o futuro profesional ao que queren dedicarse, porque se non lles dá a nota, pois probablemente non podan entrar na carreira que lles gusta, na carreira que teñen pois, na ilusión da súa vida. E toda esa inquedanza, toda esa ansiedade, toda esa preocupación, pois este ano veuse incrementada por un cúmulo de erros absolutamente incomprensibles, e nos creemos que debe abrirse unha investigación para depurar responsabilidades de quen fixo pois esta... Eu xa vou a falar deste desastre, non? A Xunta de Galicia non ten responsabilidade exclusiva neste asunto, é dicir, a Xunta de Galicia non ten ningunha responsabilidade neste cúmulo de erros que sufriu a PAU este ano, non? Pero é de tal gravidade que é necesario que se tomen medidas neste sentido. É normal que as familias exixan responsabilidades. Dende o Partido Popular de Galicia tamén creemos que é importante que se investigue e que se asuman responsabilidades. E, por tanto, de aí que é preciso pois, ese novo marco de traballo entre a Xunta e as universidades para que no ano 2028 se poidan solucionar todas estas eivas. Porque non é de recibo que Galicia sexamos os referentes e teñamos os primeiros postos pois en informes como o PISA ou en comprensión lectora, en matemáticas, en ciencias, e que despois chegue a PAU e os resultados sexan dos peores. Xa denunciamos en varias ocasións a desigualdade deste examen de Galicia respecto a outras comunidades e lle temos pedido ao Ministerio tomar cartas no asunto. O Ministerio nin está nin se lle espera, nin escoita, nin toma medidas. Pero polo menos xa que non temos esa igualdade que pedimos, porque xogamos, insisto, con desigualdade respecto a outras comunidades autónomas, polo menos que non se produzcan erros tan graves como os que se teñen producido neste ano na selectividade, PAU ou ABAU. Eu lamento profundamente isto, solidarízome con todas as familias e con todos os rapaces e rapazas que están sufrindo pois, as consecuencias de todos eses erros que poden supoñer un punto de inflexión no seu futuro respecto á carreira que queiran elexir se non lles dá a nota por culpa deses erros concatenados que se tiveron este ano no examen da selectividade. Sobre os cambios acometidos neste Consello da Xunta na estrutura do Goberno galego, dende o BNG di que é absolutamente lamentable que o exconselleiro Alfonso Millares pase a ocupar a delegación territorial de Lugo. Que lle parece? A mí o que me parece que o BNG ten un cinismo estratosférico, porque quero lembrar que cando Fernando Blanco, exconselleiro de Industria do bipartito, tivo un procedemento penal que foi arquivado provisionalmente,
a señora Ana Pontón saiu a pedirlle ao presidente Feijóo naquel momento que pedira disculpas por todas as insidias e inxurias que verteron sobre Fernando Blanco. Tamén hai outros arquivos provisionais, como o exalcalde de Fene, o propio Néstor Rego, e 16 militantes máis do BNG cando invadiron Meirás, non sei se lembran. Todos eses procesos remataron con arquivos provisionais. Parece que os arquivos provisionais ao BNG lle valen para os seus e non lle valen para os outros. E, por tanto, eu lle exixo ao BNG que pida disculpas por todas as insurias que ten vertido sobre Alfonso Villares e a súa honorabilidade. E deixen xa de falar de presunto cando hai un arquivo. Porque, senón, empezaremos a falar de presunto corrupto Fernando Blanco, presunto corrupto o exalcalde de Fene ou tamén presunto delincuente do señor Néstor Rego. As presuncións son de inocencia, non de culpabilidade. E cando a presunción de inocencia se somete a un procedimento judicial, hai que estar tamén a resolución judicial que remata ese procedimento. E a resolución judicial no procedimento de Villares foi un arquivo. O mesmo arquivo que tuvo Fernando Blanco. E se vale para Fernando Blanco, vale para Alfonso Villares. E, por tanto, na mesma liña que fixo a señora Pontón co señor Fernando Blanco, eu lle exixo a señora Pontón que pida disculpas polas insidias e polas inxurias que vertiu pola súa boca respecto a Alfonso Villares. Mire, o Partido Socialista xa non é rival. O Partido Socialista está en descomposición. O Partido Socialista, con todo o que estamos vendo en Madrid e co seu apoio aquí en Galicia, pois a verdade é que resulta difícil velo como un rival político, porque non estamos en igualdade de condicións. Así que eu creo que as próximas eleccións municipais en Santiago teñen un nome que é Borja Verea, será o mellor candidato que vai ter a cidade porque é o mellor alcaldable para a cidade de Santiago. Estamos vendo unha cidade sucia, unha cidade de ratas, unha cidade insegura, unha cidade de narcopisos. Ahora, onte reuniu a señora Goretti reuniu a Xunta de Seguridade. Tivo que saír á rúa a veciñanza para pedir seguridade ante as peleas, ante os navallazos, os botellazos, pero, eso sí, inspeccións aos pisos turísticos todos, os narcopisos non. Entón, eu lle pido á señora San Martín que no ano que lle queda faga algo, limpa a cidade, non fai falta que saia un vídeo con ratas no parque infantil para que mande a empresa de desratización. Terá que prevenir eso antes. Non fai falta que convoque a Xunta de Seguridade despois dunha manifestación dos veciños. Terá que convocala antes e prevenilo. E que veña aquí o subdelegado do Goberno a decir que van a cubrir ahora as vacantes. Cando no Parlamento de Galicia teño presentado un montón de veces iniciativas pedindo que se cubran os efectivos da Policía Nacional que están sin cubrir, e a señora Paloma Castro sacaba peito de que nunca hubo tantos efectivos da Policía nin da Garda Civil como dende que goberna o socialismo. Supoño que serán para tapar as miserias que falábamos antes da corrupción do Partido Socialista. E agora ven o subdelegado a decir que van a cubrir esas plazas. Entón había plazas sin cubrir, non? Ben, eu pido que se dé seguridade, non só en Santiago, senón en toda Galicia, porque problemas de inseguridade hai en moitas cidades, porque, insisto, o ministro do Interior está máis preocupado en tapar os casos que asolan de corrupción ao Partido Socialista que en dar instruccións á Policía Nacional e á Guardia Civil para que poidan garantir a seguridade de todos os cidadáns. Volvendo un pouco da pregunta, a que lle impón máis respeto o PP, unha deputada ou unha muller bregada na política local? Mire, a nós o que nos impón respeto é a corrupción que asola o Partido Socialista
E, por tanto, calquer candidato que poña o Partido Socialista que non condene a corrupción que está asolando ao Partido Socialista non é rival para o Partido Popular. Moitísimas gracias.